O novo local que o Concello mercou por 1.152.000 euros na Rúa dos Ferreiros xa está deseñado e acondicionado para poder comezar todos os trámites administrativos. Este acondicionamento tería un custe de 1.100.000 euros e consistiría no seguinte: na planta baixa estaría a xestión tributaria, tesourería e inspección tributaria. A atención ao público sería individualizada e maioritariamente aí. Quer dizer, vedes que despois hai unha porta para outro lado. Quer dizer, e aí sería tanto naqueles temas que teñen máis demanda de información, por un lado, e despois os dous seguintes, digo polo término, porque me fixo gracia, chamanlle sillas quentes. É dicir que as 4 primeiras serían 4 funcionarios que estarían aí con carácter permanente, pero as outras ven alguén que quere saber dun tema, pois dunha inspección tributaria ou do que sea, e tería que pasar adentro, non, sale o funcionario e o atende aí, non? Na primeira planta estarían unificados os servizos de urbanismo, que serían as oficinas de fomento, a oficina técnica de licencias e inspección, a oficina técnica de rehabilitación e todo o servizo de disciplina urbanística. Dende o Concello agardan poder estar traballando neste espazo no primeiro trimestre do 2019. No prazo de un mes xa teríamos o proxecto de execución, mes e algo, e a partir de aí xa vería toda a fase, chamémoslle administrativa, de elaboración de pregos, informes, publicacións, etc. Perspectivas coa que traballamos? Pois que finais do terceiro trimestre, principios do cuarto, este adxudicada a obra. É dicir, dito de outra maneira, entre 6 e 7 meses deberase de rematar todas estas fases. É a previsión que temos. Por tanto, para que? Para que xa a primeiro trimestre do ano que ven ou así se poidera empezar a ocupar. Pero, bueno, o fundamental non é tanto os plazos, senón como, é dicir, xa está consensuado o proxecto. O voceiro do Goberno local dixo esta mañá que o fin deste inmoble é facilitar ao cidadá todos os trámites que ten que seguir e ter nun mesmo edificio todas as dependencias ben selladas e que afecten para o mesmo asunto. Máis de 70 funcionarios traballarán nestas dependencias na Rúa dos Ferreiros.